Vale, antes de iniciar o pleno se vai a dar lectura ao manifesto do 25N, que foi acordado de forma unánime polos tres grupos, por toda a corporación, así que cando consideredes iniciamos a lectura. Declaración institucional polo Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. O Concello de Poio súmase un ano máis á conmemoración do 25 de novembro para expresar o noso rotundo rexeitamento a todas as formas de violencia exercida contra as mulleres polo feito de selo. Trátase dun grave problema social que vulnera dereitos fundamentais como a vida, a liberdade, a igualdade e a dignidade, e que ten a súa orixe en desigualdades arraigadas, relacións de poder e roles de xénero que aínda condicionan a vida das mulleres. A violencia machista non xorde de maneira illada. Crece no contexto cultural que reproduce estereotipos, normaliza desigualdades e alimenta masculinidades tóxicas incapaces de construir relacións baseadas no respecto. Por iso, este ano queremos poñer o foco nas novas masculinidades, invitando a veciñanza a desaprender crenzas baseadas no control, asumir responsabilidade emocional e construir vínculos sustentados na empatía e no coidado mutuo. Só así poderá facerse real a igualdade na vida cotiá, tal e como recolle a campaña deste 25 de novembro. Construir os homes do futuro con cerebro e corazón. Ao cumprirse 50 anos do inicio do proceso de transición democrática en España, compre recoñecer os enormes avances acadados en materia de igualdade e loita contra a violencia machista. Avances que chegaron da man das administracións públicas, das entidades culturais, profesionais e sociais e moi especialmente do feminismo organizado. Gracias a colectivos, asociacións e persoas que durante décadas traballaron con persistencia, valentía e compromiso para facer visibles as desigualdades, abrir camiños, garantir dereitos e mellorar a vida das mulleres. Sen o impulso constante destas pioneiras, moitas das conquistas democráticas en materia de igualdade, liberdade e protección ás víctimas non serían hoxe unha realidade. É de xustiza hoxe darlles tamén as grazas. Con todo, a pesar dos avances referidos, a violencia contra as mulleres segue manifestándose en múltiples formas: física, psicolóxica, sexual, económica, digital ou vicaria. As agresións sexuais continúan aumentando, séguense producindo feminicidios. Mesmo con víctimas integradas en sistemas de protección e moitas mulleres sofren explotación sexual e trata. Ademais, situacións como os graves fallos recentes nos dispositivos de control das pulseiras antimaltrato como os rexistrados no sistema Cometa, as necesidades orzamentarias e de organización de recursos a nivel autonómico detectadas polo Consello de Contas, ou as situacións de revictimización derivados de cambios legais evidencian que os mecanismos de protección deben reforzarse e que ningunha muller pode quedar desamparada por deficiencias tecnolóxicas ou normativas. Compre recoñecer tamén o papel esencial dos centros de información á muller, que prestan atención psicolóxica, social e xurídica ás víctimas. Ademais de realizar tarefas de prevención e sensibilización, o traballo das súas profesionais, especialmente das que operan no noso Concello, continúa sendo un piar imprescindible. Galiza conta cunha ampla rede de recursos, CIM, axudas económicas, rede de acollemento, centros de crise e programas educativos que deben seguir reforzándose para adaptarse ás novas realidades e ás necesidades das víctimas. Con todo, a violencia machista non se combate só desde os xulgados, os corpos de seguridade ou os mecanismos de control. A solución require educación, referentes positivos, corresponsabilidade e compromiso colectivo. Poio reafírmase en que só coa implicación activa da sociedade, administracións, familias, entidades sociais, centros educativos e a cidadanía no seu conxunto poderá avanzarse cara unha convivencia libre de violencias. A dignidade de cada muller é innegociable e a nosa responsabilidade é a de todas as institucións e defendela e garantila.
Así, desde o Goberno local, comprometémonos a fomentar as novas masculinidades e acompañar os homes no crecemento para o cambio necesario con cerebro e corazón. Continuar reforzando a detección temperá de todas as formas de violencia contra as mulleres e menores. Mellorar a formación do personal municipal, especialmente aquel con atención directa á cidadanía. Promover campañas dirixidas á infancia e á adolescencia, desenvolver programas para a mocidade a través do CIM e outros centros municipais. En resumo, garantir que Poio siga sendo un concello activo na promoción da igualdade e na atención integral ás víctimas. A SEMADE pedimos o compromiso do Goberno autonómico para elaborar un marco actualizado de actuación que garanta a atención integral tamén ás nenas e mulleres con discapacidade. Manter e ampliar os recursos que sustentan a protección das mulleres. Apoio á rede de centros de información á muller, co Plan Integral de Actuación para a Renovación e Impulso dos CIM de Galicia ou o reforzo dos centros de crise. Poñer en valor e reforzar os apoios directos ás vítimas, como asistencia xurídica gratuita e atención psicolóxica, ou as axudas periódicas para dar solucións habitacionais ou para a inserción laboral, para que logren unha plena independencia do seu agresor. Fomentar a rede galega de entidades locais contra a violencia de xénero. Reforzar o compromiso institucional e político de Galicia coa loita contra a violencia de xénero, adheríndose de forma expresa aos principios e obxectivos recollidos no novo Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero aprobado polo Congreso dos e das Deputados e Deputadas. Actualizar e mellorar as políticas autonómicas de igualdade e de loita contra a violencia machista, incorporando de maneira efectiva as novas liñas de actuación do Pacto, nomeadamente nas áreas de violencia vicaria, económica e digital, a través de programas específicos de sensibilización, información, asistencia e formación aos e ás profesionais. Incrementar os recursos económicos e humanos destinados ás políticas de prevención e atención da violencia de xénero en Galicia, garantindo que o incremento do 50% na dotación deste novo Pacto de Estado se traduza en Galicia nun reforzo real dos servicios autonómicos e locais. Realizar un estudo sobre o impacto que ten o acceso a contidos digitais nocivos no desenvolvemento persoal, sexual e afectivo da poboación nova e en persoas menores de idade en Galicia. Impartir formación específica en violencia digital contra as mulleres para todo o persoal da Xunta de Galicia que poida atender ou intervir con potenciais víctimas. Mellorar a coordinación entre administracións públicas, forzas de seguridade, servizos sociais, educativos e sanitarios co fin de garantir unha resposta integral, eficaz e centrada nas víctimas. Atender ás recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma, no período comprendido entre 2018 e 2022, e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento de orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIMs, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de ratios mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa, como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026.
unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Confirmar, en resumo, que a colaboración entre Xunta e concellos é esencial para seguir avanzando nunha resposta pública eficaz, especializada e próxima. Finalmente, solicitamos do Goberno do Estado impulsar medidas para fortalecer o sistema Biogen 2, garantindo a súa eficacia real na protección das mulleres vítimas de violencia de xénero. Realizar unha auditoría independiente para coñecer a dimensión da gravidade do ocorrido no fallo das pulseiras antimaltrato, denunciado recentemente pola Fiscalía, con casos na nosa provincia, co obxectivo de depurar responsabilidades, dispoñer de toda a información e evitar que algo así volva a suceder no futuro. Garantir a protección das vítimas de violencia de xénero cuns dispositivos telemáticos seguros, fiables e realmente útiles, que dean información veraz en todo momento, axudando as mulleres vítimas a superar esa situación con confianza e seguridade, incluídas as mulleres que vivan en contornos rurais. Poñer en marcha todas as medidas sen cumprir do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, especialmente as relativas á modificación do Código Penal, Lei de Enxuizamento Criminal e a aprobación da Lei e trata e a explotación de persoas. Adoptar medidas concretas para paliar a revitimización de mulleres e menores froito da aplicación da Lei Orgánica 10/2022 do 6 de setembro de Garantía Integral de Liberdade Sexual. Poñer a disposición das comunidades autónomas, singularmente de Galicia, os recursos necesarios para seguir impulsando plans de prevención e detección dos delitos de violencia de xénero, trata e explotación de seres humanos. Neste 25 de novembro, o Concello de Poio declara con firmeza que a violencia machista é incompatible cunha sociedade democrática e que a súa erradicación require unha unidade, compromiso e valentía. Reiteramos o noso apoio ás vítimas e ás súas familias. E lembramos que a vergoña sempre debe recaer sobre quen exerce a violencia, nunca sobre quen a sofre. Seguiremos traballando para construir un Poio seguro, igualitario e libre de violencias, onde as novas masculinidades respetuosas, empáticas e corresponsables sexan unha peza clave do futuro que queremos. Miguel, a vicesecretario. Ben, vamos dar, unha vez que realizada a lectura do manifesto do 25N, vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de novembro. Primer punto, 54.21, aprobación da acta da sesión anterior. Estamos de acordo? Vale. Punto 2, 54.22, expediente 3538/2025, recoñecemento extrajudicial de crédito 12/2025. Sí, proposto que xa foi dictaminada por a Comisión de Facenda. Unha intervención? Boa tarde. Quería, antes de que o noso grupo emitise o voto a respecto deste expediente, fixémoslle unha pregunta na Comisión de Facenda, preguntábamoslle cal era o motivo de que esta factura entrara extemporáneamente,
queríamos, díxonos na comisión que, bueno, que non tiña, que non sabía, que iba a preguntar, e queríamos saber si xa tiña información a que se debía o retraso, se imputable a administración, se por unha cuestión da entidade, que, bueno, que son cuestións internas. A factura creo que está registrada no mes de suyo, me parece, sí. Vamos a ver, un pouco cada unha das empresas factura ao seu ritmo, ao seu sentido, conforme hai empresas que nada máis rematar o traballo facturan, outros, en este caso, pois esperan un pouco máis, aí hai un ritmo. No caso destas facturas, nun inicio, creo que no concepto había por parte dunha das técnicas, decir, que non coincidía e non sei que, se mandou correxir e finalmente se presentou outra factura e venga a pleno, non hai máis. Ben, pola nosa parte imos emitir o voto a favor porque, bueno, entendemos que as empresas executan o seu traballo e teñen que cobrar polo mesmo, pero queríamos saber a que era imputable o retraso. E non queremos deixar de facer constar tamén que neste momento o Concello ten pendentes facturas pendentes de pago por un importe de 450.000 euros para que quede constancia do mesmo. Mais nada. Sí, nos vamos a votar a favor do recoñecemento extrajudicial desta factura de 2024. Moi ben. Votos a favor? Punto 3, dar conta do estado de execución de acordos precedentes. Dase conta dos acordos están presentes, hai que facer resolucións da alcaldía. Punto 4, dar conta de decretos da alcaldía. Sí. E o punto 5, rogos e preguntas. Boas tardes a todos e a todas. Temos un rogo que lle queríamos formular ao alcalde. Solicitamos que se pida medidas reductoras e iluminarias para os pasos de peóns na zona urbana de Combarro, que, bueno, como supoño que ben saberá, que nestes días pues, se produciron un par de accidentes e bueno, que se faga pues, esta petición pola nosa parte, porque entendemos que nesa zona pues, é moi necesario pues, a vista dos acontecementos sucedidos nos últimos días. Entonces, rogamos que se soliciten pues, estas medidas para a advertencia dos vehículos que van por esa zona, pues, que é unha zona que transitan moitos peatóns e que non volva a ocurrir o que sucedeu nestes días. Ben, nada, por información solo. É dicir, a nos non tan só nos preocupa os pasos de peóns na PO 303 a altura de Combarro. A preocupación para nós é desde a Ponte da Barca ata Raxó. No primeiro tramo da Barca vai a quedar solucionado porque coa reforma leva unhas luminarias de torre onde vai salir unha lágrima con luz. Hoxe mesmo mantuvemos unha reunión cunha das empresas, é dicir, para decidir que opción, e unha vez que nos digan o que poida ser o seu coste económico, a nosa idea é, se somos capaces, coa capacidade do custo que poida ter, actuar en toda a PO 308, en todos os pasos de peóns, actuaremos, senón, cando menos, a nosa idea é iluminar polo menos un por cada unha das parroquias e, sobre todo, os máis transitados. En ese caso, pois, instalar, vamos a decidir das dúas propostas. Unha posibilidade sería as señales luminosas cadradas azul de carácter informativo que sinalan e informan da existencia dun paso de peatóns, e a outra, que estamos pendentes que nos pasen, sería estas torres, como se ven moito nas cidades, onde hai este tipo de lágrima, que sería, en este caso, de cor azul, para chamar a atención dos condutores. A día de hoxe, eso, é dicir, vai a depender un pouco de que a nosa idea é, se puidéramos actuar en todos da PO 308, sería actuar en todos. Se non, polo menos, nos que máis tránsito ten, actuaríamos. E vai depender un pouco que eso, que nos formulen un pouco a proposta económica. Nos incluso estamos dispostos a compralos e facer obra civil, e tamén analizar se vamos a contar tamén coa colaboración en este caso, de outras administracións, como pode ser a Xunta de Galicia, que é a que ten a competencia no propio vial. Pero a idea, estamos totalmente de acordo no rogo que se fai, pero a idea é, dicir, nos, ademais do de Combarro, a idea é ampliálo, se somos capaces, a todos os que están na PO 308.
se expande a toda a PO 308 polo volumen Sí. de vehículos, pero De usuarios. neste caso a zona máis urbana, na Barca xa se está facendo obras, pero neste caso con Barro pois quedaba bastante Estamos de acordo. Abandonado, porque sei ben que se solicitaron varias veces a administración competente a aposta desas luminarias e desas medidas. Gracias. Moi ben. Boa tarde novamente. Neste pleno fugaz, eu tiña unha pregunta, que é unha pregunta que veño facendo reiteradas veces neste pleno, e hoxe vou a decidir cambiar o destinatario da mesma. Voulle dirixir a pregunta, neste caso, o concelleiro de Medio Ambiente, a ver se ten a ver responderme, clarificarme e, poder superar a ambigüedade que recibo en anteriores plenos por parte da contestación que me dá o señor presidente da corporación. Entón, dirixolle a pregunta ao concelleiro de Medio Ambiente e quería saber se vostede me pode decir ou me pode concretar cando a empresa Valoriza vai abandonar a nave de Campelo que está a carón da canteira da Graña. Se vostede ten esa información, por favor, é tan amable de facilitarme. Bueno, como sabes, somos un equipo, quero dicir, o que el che dice, che vou dicir eu. Quero dicir, ahora mismo, os datos que hai é que non temos ninguna información de que se vaya a cerrar esa nave, ni se vaya a trasladar para outro lado. Eu non sei se queres preguntar máis veces ou non. Quero dicir, o mismo que che digo o alcalde, che digo eu. Non manejamos outra información que esa, quero dicir, non temos outra información que nos diga que eso se vai a trasladar, ni se vai a cerrar. Está como estaba todos estes anos. Que sepamos de momento, quero dicir, a nivel oficial. Aquí non entrou nada que demostre todo o contrario. Quero dicir, contrasta coa información que che digo o alcalde. Eu non teño outra que o alcalde. Non che podo contestar outra cousa. Non me pode decir cando se van a marchar. Desconocemos esa información. É unha empresa privada, ela a nivel interno dirá cando se ten que mover ou cando non. Cando se ten que trasladar ou quedarse aí. Non dispoñemos desa información. O que che dice o alcalde non che vou dicir nada novo. Quero dicir, toda esta información a tratamos dentro do goberno e non temos máis información un que outro, independentemente que sea o alcalde ou o Concello de Medio Ambiente. Non hai outra información. Cando a teñamos, vendrá aquí e se os informará debidamente. Non hai outra información. Ben, eu pido que se recolla en acta a petición que fago, neste caso, a pregunta para que quede recollido en acta, que dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicitamos ao Goberno local que solicite, neste caso, a empresa que ten a concesión da xestión do lixo municipal que indique cando vai a proceder a abandonar a nave Sita en Campelo, concretamente ao lado a carón da canteira da Graña, para que conste en acta. Isto é unha ampliación da anterior. Pero quero dicir, contesto eu eso? Non, xa me contestaches, vale. Pero bueno, se queres contestar, non son a que che ten que dar a palabra, que en este caso é o presidente da corporación. É unha información que ten que dar no seu momento á empresa. Nós non temos por preguntar nada, quero dicir, as empresas que están en Pollo non lle preguntamos cando se van a marchar, ni cando se van a trasladar ao local. Generalmente non facemos eso. Son eles os que nos teñen que decir que se van ou se quedan. Generalmente. En este caso, pues exactamente igual. En este momento, simplemente por completar a información, neste momento a ubicación que temos nos oficial no Concello é Rúa Beiramar en Campelo, que foi a donde vostedes a levaron. O único por ampliar un pouco máis, hubo unha consulta. Sabes que nos pliegos había unha condición que había X kilómetros para buscar, en este caso, unha posible ubicación ou demais desde o límite do Concello. Unha das consultas que fixo a empresa é que, visto que unha vez que percorrido todo o Concello e o máis dentro desa distancia que lle permite o pliego e que non foron capaces de buscar ubicación, si habría posibilidade de ampliar en ese caso, ese radio para buscar unha instalación. Nos, no momento que eles nos presenten, informará o enxeñeiro. Nos, como goberno, non pondríamos inconvenientes e os informes que emiten os técnicos
non poñen problema, pois, se non hai posibilidade de encontrar unha nave dentro do noso límite ou dentro onde está o propio pliego, pois habría que valorar outra, desplazar en este caso. No, bueno, como o pleno foi tan corto, podemos falar un pouco máis, No, pero bueno, as preguntas son as preguntas. Eso, creo que vos quedan dúas máis, me parece. Sí, bueno, non quería entrar en debate, pero bueno, vostede fixo alusión ao prego, eu tamén podo decir que no mesmo prego tamén di que todo o que ten que ver co mobiliario ou todo o que ten que ver co almacenamento ou co funcionamento da empresa que este no Concello de Poio, dígase sede, dígase local complementario, dígase almacén, tamén ten que estar en coñecemento da administración local. Claro. Digo porque se lemos o pliego hai que lelo para todo. No, por eso, é dicir, eles fixeron de momento unha consulta cunha chamada, é dicir, e a partir de aí, se eles quixeran explorar esa posibilidade de buscar unha ubicación fora do radio que está permitido por parte do pliego, tendría que ser autorizado por parte dos propios técnicos. Ben, teño outra pregunta, vou a dirixir a vostede como maior responsable desta corporación, xa que vostede quen a ostenta e a preside, e quería facer unha pregunta que viña ao fío de unha nota de prensa concretamente publicada o día 15 de novembro, onde funcionarios públicos deste Concello informaban nesa mesma nota, bueno, informaba a prensa, pero recollían manifestacións de ditos traballadores e, sin entrar no trasfondo do que se recolle na nota de prensa, sí que hai unha cuestión que se di na mesma, donde os traballadores din que solicitaron 2 veces por escrito o Concello de Poio a activación do protocolo de acoso. E a miña pregunta é, este é o lugar onde vostede me pode informar para ter a información, a miña pregunta é que se existen 2 solicitudes de activación do protocolo de acoso por parte de funcionarios, cal foi o motivo, según o que manifestan nestas mesmas declaracións, que non tiveron ningunha contestación, e quería saber cal foi o motivo de que ese protocolo de acoso non se activase por parte do Concello e que tampouco se recibirá ningunha notificación, según manifestan neste caso pois os funcionarios públicos perxudicados, poderíase decir, e que vostede me informara sobre esta cuestión. Sí, vamos a ver, a mí me gusta ser máis concreto, transparente, unha nota que quita a Policía Local e concretamente un axente. Pero bueno, son funcionarios. Sí, pero a mí non vai decir. Sí, se pero fora quero o decir- servicio de urbanismo, diríalle que o servicio de urbanismo, e Pero se eu- fora o servicio de obras, de obras. En este caso, Permítame, antes de que me Sí, antes de que me conteste, para min os funcionarios son todos igual, dame igual o departamento donde pertezcan, en este caso é a Policía Local, se foran funcionarios de urbanismo, pois son funcionarios, pero para min funcionario é un traballador deste Concello, ou traballadores. Entonces, a miña pregunta, por iso utilizo a palabra funcionario. podo contestar Sí, libremente? claro, por iso lle pregunto. Pero pregunto se podo Sí, contestar sí. libremente, se vostede Faltaría quere máis. que siga un guión para a miña contestación. No. Vale, si, eu non lle Faltaría máis. Eu non lle condiciono a súa pregunta, No, usted no, utiliza o eu término tampouco. funcionario, eu quero concretar, porque senón parece que hai unha denuncia de todos os funcionarios. Vale, me parece ben. Concretamente hai dun axente da Policía Local, ben, hai unha comisión que está en activo e a seguinte que se solicitaron, como nesa nota hai unha versión. Logo, noso que entendemos é que o que debe de haber é a figura da mediación para que todas as partes se poidan expoñer. Isto foi levado á mesa en este caso tuvemos o lunes, mesa do sindicato, e foi acordado de forma unánime por todos os sindicatos e foi aprobado de forma unánime, e se vai en este caso pois a crear unha figura de unha mesa de mediación, e así todas as partes, neste caso, pois van a poder facer as súas aportacións, e coas conclusións dese mediador se decide se se activa unha mesa de acoso ou non. Entón, simplemente por matizar, digo polas manifestacións, porque eu, quero A ver, decir, me baso cada no un que pode libremente no que recoller. expresar, decir. Claro, nas manifestacións se decía que non existía por parte da administración contestación, e claro, en base a como o que recolle o protocolo de actuación debe de existir esa notificación tanto para decir que se inicia, como para decir que non se inicia, como para decir neste caso que optan pola
pola fase da mediación, que tamén se recolle. Entón, por iso quería saber si, neste caso, vostede, polo que me está dicindo, si se activou, non? Polo que me está dicindo está en proceso, entón, cando se fan, non sei se desde que foi esa nota de prensa ahora aconteceron outros feitos que ao mellor eu non teño coñecemento, pero entón, si existiu por parte do Concello notificación a eses traballadores, hubo unha notificación según o que indica o protocolo? Hai dúas, vamos a ver, eu entendo que hai dúas, unha xa está en activo, está en proceso, é dicir, eu creo que xa hai varias partes que xa incluso creo que varios dos representantes dos sindicatos tuveron que, é dicir, hai unha parte que xa está e despois hai en outra que se pediu que o que se decide, en vez de abrir esa mesa de acoso, como aí hai unha opinión totalmente respetable dun axente, pero falta despois a posibilidade de que tamén as outras persoas implicadas poidan dar a súa versión. Lo que en este caso, polo que se aposte pola figura da mediación e que todo o mundo teña oportunidade de dar, en este caso, resposta. E a partir de aí, ese mediador si que terá unhas conclusións, si é necesario ou non aposta. É dicir, unha cousa é a petición e outra é a obriga de poñela en funcionamento. Ben, grazas. Quédanos unha pregunta máis. Sí. Boas tardes. Eu tiña unha pregunta para a Concelleira de Sanidade. Despois das declaracións da súa compañera na Xunta outro día, no Parlamento, onde decía que estaban buscando novos terreos para o novo centro de saúde, quería saber se despois de que votaron a favor de comprar os terreos da canteira da Graña, se vostedes descartan construir o novo centro de saúde na canteira da Graña. Non dixo eso concretamente, pero bueno. É o que pon a prensa. Non, pero non di eso. É dicir, vostede, aparte, ten a posibilidade, en ningún momento dixo que estaban en contra desa ubicación. Pero bueno. Non, dixo que vostedes están buscando novos terreos. Non, eso non é así. Non dixo eso, ademais. Pero bueno. Xa dixo como está a Concelleira. Sí. Nada, boas tardes a todos e a todas. Pois, nós temos os terreos que vostedes compraron en vísperas de eleccións. Son uns terreos que non... primeiro hai que preparalos urbanísticamente, depois hai que dar acceso, hai que dar servicios. Estamos en trámites de todo eso. Primeiro, adaptarlo urbanísticamente e a continuación seguiremos con os seguintes pasos para facelo posible. Máis preguntas? Grupo Socialista? Boas tardes a todos e a todas. A miña pregunta é para a Concelleira de Promoción Económica. Xa vai para máis de 2 anos e algo, que instaláronse uns paneis electrónicos no Concello, e durante eses 2 anos esos paneis están emitindo sempre a mesma imaxe, non? Esos paneis foron postos para dinamizar o que é o turismo e o comercio. Entón, a miña pregunta é por que non se está utilizando esa ferramenta? Esa es una herramienta genérica que cualquiera de los usuarios pueden poner en funcionamiento. Tanto el Concello como cualquiera de los empresarios o comerciantes que puedan acceder al mismo. Entonces, tanto el Concello como la dinaminación, de hacer dinámico cada uno de los establecimientos, de las empresas que hay en Pollo, también dependen de ellos mismos. O sea, no está solamente para el Concello generaliza, pero ustedes pueden perfectamente particularizar. Están ahí a disposición de todos. Sí, pero non funciona así. Eso hai que acollerse por medio da Diputación ou do Concello. Espérese, unha cosa, ¿cuánto tiempo hace que están puestos esos paneles? 2 anos e algo, que está en funcionamento. Estaban desde antes. Como desde antes, sí, 2 anos e medio. Antes estaban colocados. Estaban colocados antes. Estaban colocados sin funcionar. Claro, sin funcionar. E chegamos nós, tuvimos que poñer a instalación, fibra e internet. Claro. Claro. Claro, es que es eso. Claro. A ver. Claro. Es como una televisión sin conexión, pues era lo mismo. Os anos que fixeron. Vale. Pero que está a disposición. Levan 2 anos e medio, que a mesma imaxe. Vale? Pero que despois cada máis. Nós estamos adheridos ao programa da Diputación e despois, a modo tamén particular, cada un dos negocios que este interesado e demais ten que enviar un correo. Mandáronse correos, á Diputación. A
A nosotros no. Nos mandaron correos para contestar e mandouse información, nada máis. Nese programa se activa esa publicidade e demais. Non hai nada. Pero es que nos nosotros, preguntaremos en Diputación. Claro, nosotros no. Sería, a ver, eu non digo porque é unha ferramenta moi útil para todos. Si nós o sabemos, nós cando chegamos a nosa sorpresa foi que estaban os muebles sin conectar. Bueno, pero o que pasou antes eu que quere que lle diga, a min non me importa, a mí importa agora. Claro, e le interesa a usted e a todos, es normal. Ben, entón, estaredes de acordo de que non é de fai 30 anos, é unha cousa que, se temos esa ferramenta, podemos utilizala. Claro, por supuesto, y el alcalde le ha dicho el mecanismo por el cual usted o cualquiera puede acceder. A nos mandaron os correos, supoño que a máis sitios, pero nos mandamos datos e non se mandou nada, non hubo unha resposta. Pero el correo se lo mandaría usted a la Diputación, no a nosotros. Bueno, eu donde me mandan. Fíxese vostedes que nun primer momento incluso vostedes deron a ubicación do centro comercial sin ter autorización do centro comercial. Pero eu non lle din autorización a ninguén. Eso, é dicir, son... Señor alcalde, dixe de lanzar mentiras, porque non é certo. Poden preguntar. Vostede sabe que o jefe do centro comercial que está agora non é a muller que estaba antes. Entón non diga vostede acostuma a ocultar con mentiras. Eu solo lle digo, eu solo lle digo a cousa, alcalde. Eu solo lle digo. Eu hai 2 anos e medio non coloquei nada. Por eso mesmo. Eu estou lle preguntando á concelleira por unha cousa, por unha ferramenta que temos. E que podemos utilizar todos e aproveitarnos todos desa ferramenta. Que ten un banco e eses dous muebles, ningún con conexión, hubo que facer obra pública para conectalos, darlle acceso a internet, porque todo eso estaba sin facer. Vale, a mí pareceme correcto como está dicindo. Eu só estou dicindo. Ustedes só se quedaron coa foto. Señor Montes, eso como cando se planta un árbol e non se rega. Sí, claro. Se eu planto un árbol na época electoral e chega usted non rega, seca, non? É que vostedes plantaron moitos árboles. Só faltaría que non regaran. Vostedes plantaron moitos árboles en época electoral. Cando chegaron aquí, algo terán que facer. Hai que seguir coa dinámica do concello. A ver, que os árboles hai que plantalos co raíz da terra. A ver, un momentiño, solo. Que barbaridade. Vamos a utilizar esa ferramenta ou non vamos a utilizar? Está a disposición, decir... A través solo da Diputación. Exactamente. Do Concello non. Porque é un programa. No papel, bueno, no que hai pon que é unha parte do Concello e unha parte da Diputación. A mí o que me gustaría é, se vostede ten constancia, en este caso, de algún empresario, pequeno comercio, que remitira un correo, en este caso, a esa dirección e non lle deron resposta, pois non nos pondremos en contacto sin ningún tipo de problema. Pero o Concello tamén ten parte desto. Non estamos adheridos a ese programa. Vale, e vostedes non poden facer nada desde esa adhesión que teñen vostedes. Se vostede ten constancia de alguén que non contestaron, nos poñemos en contacto. Non hai interés. Non hai interés. Home, máis que vostedes. Recórdolle que vostedes votaron en contra. Vostedes votaron en contra dunha subvención. E non levo aquí toda a vida. Non, pero vostede votou en contra. Non hai interés. Fai pouco votaron en contra dunha subvención da máis grande que recibe, en este caso, a Asociación de Empresarios para unha feira de pollo mostra e non contou co seu voto para pagar, por exemplo, o tema dos stands e da carpa. Non minta. Non, está aí. Sei que lle molesta. É un mentireiro. Respete un pouco. Un alcalde ten que ser riguroso. Un alcalde non pode lanzar improperios. Si vostede non se dá conta, nin tan siquiera iba nun préstamo, iba nunha relación de factura. Bueno, xa está. Non insulte, señor Gregorio, intenteo. Ten que ser un pouco máis riguroso, decir a verdade. E usted un pouco evitar ser mal educado. Minta por sistema. Máis preguntas? Un momento. Mariche, gracias. De nada. Máis preguntas? Sí. Temos unha pregunta para a concelleira de Saúde, Sanidade. Queríamos saber cales son as xestións, os trámites concretos que fixo o goberno que vostede pertence para dotar apoio de un novo centro de saúde. Porque no Grupo Socialista estamos moi preocupados pola atención primaria en Poio, estamos preocupados pola situación de desborde ao que están sometidos os centros, os consultorios que temos e o persoal sanitario, e estamos aínda máis preocupados porque son constantes as queixas de moitos veciños e veciñas que nos trasladan a desatención e o déficit de atención que están tendo en Poio. Vostedes, cando chegaron ao goberno, atopáronse con unha parcela que adquireu o goberno anterior, unha parcela que reunía todas as condicións que o Sergas indicou para a construción dun centro de saúde. Foi o propio persoal técnico do Sergas o que veu e fixo unha visita para dar o visto bo a esa parcela. En esa visita indicou cal era a folla de ruta que había que seguir, había que facer unha segregación, indicar onde se iba
a construir o centro de saúde, había que dotar de accesos a esa zona e asinar un convenio coa Xunta de Galicia, etc. Como ben sabe, eso sucedeu en pleno maio, ás portas das eleccións, vísperas das eleccións, como dixo vostede antes, foi esa visita dos Sergas para darlle o visto bo á parcela, que cumplía, vou repetir, todos os requisitos que dende os Sergas se nos puxo en moitas das reunións que mantivemos, nalgunha delas incluso coa presenza do que daquela era o conselleiro de Sanidade Julio García Comesaña, e todos os requisitos que se nos puxo foron os que cumple esa parcela que está aí. E marcou esa folla de ruta. Como ben sabe, e isto pois xa é historia, non? O PP gana as eleccións e accede á alcaldía de Poio e a día de hoxe levan xa máis de 2 anos e medio gobernando. Entón, queremos saber cales foron as xestións, os trámites concretos que fixo este goberno para dotar apoio de un novo centro de saúde. Gracias. Outra vez, vamos a ver a cuestión, acabo de respondela, ainda así gustaríame decirlle que me resulta, a verdad, moi curioso que teñan ahora tanto interese pola sanidade, cando, a súa vez, por exemplo, convocamos mesas de sanidade, que un dos órganos, sí, se ríe, pero non asistiron as dúas últimas. Porque, vamos a ver, a pregunta é trámites e xestións concretos para solucionar un problema da veciñanza. Que queiras, e ela pode responder libremente, digo eu, que ahora libremente pode contestar, pero responder a pregunta non vai a responder. E os vou a responder as dúas cousas que nos están vendo, van quedar como estaban, a motivar desatendidos. a súa respuesta, como estuveron durante 20 anos desatendidos como compos no goberno, así que non te preocupes. Pola Xunta de Galicia, que é quen ten a competencia. Ela vai a responder e motivar libremente. Logo, si permitides, por favor, preguntaste libremente destas as voltas que quixestes, ahora deixar responder libremente, digo eu, vamos. É que vamos a chegar un momento no pleno, nos vai extraer escrito. Pídolle desculpas á concelleira de Sanidade me parece ben. Que continúe coa resposta. Pois eso, que me resulta curioso que ahora teñan tanto interese pola sanidade, cando convocamos mesas de sanidade, vostedes precisamente non acudiron ás dúas últimas, é un órgano que temos dentro do Concello para a facer chegar propostas, para conseguir melloras, non asisten. Entón, agora, tanto interese, pois resulta curioso. Nós si estamos interesados, como non te rías, vale? Sí, porque este problema non é de fai 2 anos. Vostedes votaron 28. Entón, as risas, igual tiñamos nos que reírnos máis. Vale? E non acusar da maneira que acusades. De acordo? Estamos en turno de novos preguntas. Me gustaría que eu non me rin de vostedes cando fixeron a pregunta, nin de o seu compañeiro, nin de Silvia agora mesmo. Non me sorprendo de vostedes, me fixo gracia a súa afirmación. A mí pódeme facer gracia que vostedes durante 28 anos non tomaran medidas e agora que en 2, sí, e tampouco me estou rindo. Vale, nós, como lle contestei ao grupo do BNG, estamos adaptando os terreos urbanísticamente e a continuación procederemos pois cos accesos e os servicios necesarios para facelo posible. Podo facer unha puntualización breve, moi breve. Puntualice. Sí, en 28 anos se fixeron en Poio os consultorios e se deixou unha parcela a disposición da Xunta de Galicia para construir un novo centro de saúde. A competencia nós estamos facendo os trámites necesarios para adaptarla urbanísticamente. As mesas de sanidade que se fan, a Mesa polos Dereitos Sanitarios do Concello de Poio é unha mesa consultiva onde participamos aquí os políticos simplemente para poñer en riba da mesa as necesidades que hai. Vale? Se me pode decir cal foi esa segunda a que supuestamente se nos convocou e non podemos asistir, tamén podíamos solicitar, e isto é un ruego, se ten a ben o alcalde aceptalo dentro da pregunta, que as convoquen a uns horarios que permita que as persoas que traballan poidan asistir. Vamos a ver, sabedes sobradamente que é unha mesa polos dereitos sanitarios. Un minuto. Sobradamente o sabedes. Non asististedes ningún dos representantes. A mí,
por favor. A ver, é que ese Por argumento favor. da mesa de Vale, sanidade, porque se faltou a unha mesa de sanidade, Vale. os veciños e Vale. veciñas de Dúas. Pollo xa están un pouco cansadinhos de escoitalo, Pois que non se porque canse. que non ven a conta. Silvia, mira, dúas cousas. Primeiro, a mí me gusta que as cousas sean claras. Eu aquí, Máis claro ao conforme alcalde. estuveches 18, 16 anos no goberno, eu estuve na oposición. O horario das mesas é o mesmo que cando estabades vos, porque eso se aprueba, é dicir, é o mesmo, Alguna vez se lle recriminou as que puido asistir e as que non asistiu? Porque moitas comisións e mesas non asistiron. Eu cando vin, é dicir, vin E entra dentro a pois, da todas. súa disponibilidade. É dicir, logo, É dicir, eu, mira, simplemente como ti dixeches, se me permite solo puntualizar dúas cousas, comentabas aí que en 28 anos se fixeron os consultorios, solo por puntualizar. Coincidiu tamén con época electoral, cando chega o BNG e o PSOE ao goberno, estaban construído o Instituto de Pollo e o Centro de Saúde de Nafans. O único que se fixo foi inauguralos, porque quedaba por inaugurar. Logo, o único que fixeron vostedes foi ir a tirar unha placa, eso pode consultar vostede, pode corroborar, e estaba construído o IES de Pollo e o Centro de Saúde de Nafans. pois como lle pasa a todos os gobernos, Perfecto. como lle No, sucedeu pero a vostede cando chegou sí. e inaugurou moitas cousas que deixou feito o mandato simplemente anterior. para puntualizar, Igualito. como vostede dixo que fixeron todos os consultorios, era para puntualizar solo eso. Outra pregunta? Sí. Sí. Sí, bueno, moi boa tarde a todos e a todas. A miña pregunta é para Marcial, o concelleiro de Obras. No último pleno que tivemos aquí, fixemos unha petición para un asfaltado, un arranxo dun vial que vai desde o mirador dali do Pereiro hasta a Canceira, non? Que estaba moi mal, moi deteriorado e que moita xente nos facía ese rogo, non? Que o trasladáramos aquí no pleno. Entón, por parte do señor alcalde se nos dixo de que había un proxecto que estaba pendente de informes sectoriais, vale, entonces, bueno, solicitamos por rexistro ese proxecto, fai alá como casi 3 semanas, e ainda non se nos contestou hoxe, entonces eu creo, bueno, non sei vostede como concelleiro de obras e como é da súa competencia, non? A obra, quería saber se ten información, se nos pode dar algunha información de como está esa obra, xa que por parte de quen tería que dárnosla non nos dou esa información. Bueno, boas tardes. Lle comento que todo ese proceso está en marcha, pero hai unha salvedad que estamos retrasando porque aí hai uns tratamentos silvícolas, tanto pola Comunidade de Montes de Combarro como a de San Xoán, e están utilizando esa vía para a saca de madeira. Son vehículos moi pesados, entonces vamos a esperar a que eso se produzca para coller e depois de forma definitiva que quede arranxado por un largo período de tempo. É o que lle podo dicir, estamos nese Pero o expediente existe, entón, non? Porque o alcalde no mes pasado dixo que o expediente xa estaba. Se dixo o señor alcalde, por que me pregunta a min? Non lle dixo o señor alcalde. Bueno, pero usted é o de obras, entón. Bueno, ele é o señor alcalde. O que lle pido é entonces non sei que o que ten contra o que lle poida dicir el, que lle poida dicir eu máis. Porque é unha cuestión de obras, por eso lle pregunto a usted. Síntese molesto porque lle pregunte. Pois xa está. O alcalde dixoche... Síntese molesto porque lle pregunte eso. No, pero estou contestando. Me dices que lle dixo o señor alcalde. No, digo porque yo podo... Pois yo pregunto porque vostede, como concelleiro... Déixeme acabar. Perdóneme un segundo. Eu, como solicitamos, e é unha cuestión da súa área, da súa competencia, entendo que ten que saber dese expediente, e pido, por favor, que nos dé traslado dese expediente coa fecha no que está feito e coa fecha tamén dos expedientes que se pediron sectoriais, non? Vale, das tramitacións sectoriais que se nos dixo aquí por parte do alcalde que tamén estaban en tramitación e que ese asfaltado non se facía porque estaban pendientes desas digamos, desas verificacións sectoriais que, polo que vexo, entre outras cousas, non existe. Tamén polo que lle comentei, vamos a ver. Bueno, eu pídolle que nos dé traslado dese expediente coa fecha, vale, para que os veciños e as veciñas vexan se é verdad que había algún expediente ou que había, porque realmente non hai nada, porque senón xa se nos habría dado traslado. Pareceme o máis lóxico. Hai un expediente aberto, se dá traslado e se comunica o que vostede hoxe aquí acaba de decir. Hai unha esquita de madeira, perfecto, e xa está. Se non se nos dá traslado, entendemos é porque non existe. Vale. Gracias. Nada.
Sí, bueno, esta pregunta é para a concelleira delegada de Seguridade Cidadá. A raíz da anterior pregunta se ten dito que había unha nota de prensa a instancias de un membro da Policía Local. Bueno, o alcalde recibiu unha comunicación dun delegado sindical da Policía en nombre de todos os membros da Policía Local para que se lera neste pleno. O alcalde non tuvo a ben lelo. Se me permite, solo puntualizar. Remato e logo vostede diga o que quere. Entón, me parece, el sabrá porque non o quere ler. En calquer caso, a Policía Local fixo unhas denuncias públicas das que non hubo resposta, é dicir, acusacións tremendamente graves, como que tus denuncias las tuve que poner ahí arriba, ya no se pueden tramitar porque tú no puedes hacer una interpretación de lo que es una acera, hizo ahora mismo a detenerla, ha roto el precinto y eso es un delito, tenéis que detenerla en relación con expediente urbanístico, unha serie de cuestións que nos consideramos moi graves. Eres un machista, un misógeno, yo soy mujer y estoy protegida, mi palabra vale más que la tuya, palabras que para unha persona que preside unha asociación de defensa da muller parecenos tremendamente graves, e o que nos queremos lamentar é que a policía teña que facer público cal é o conflito que existe coa concelleira delegada, máis coa alcalde, para que se cree esa mesa de mediación que levan reclamando un ano. Nos parece lamentable que levemos sin policía local un ano. Cando nos denunciamos que estaba pechada a policía, se nos dixo que estábamos mentindo, que era un tema puntual, e vemos que levamos un ano sin policía local, nun entorno de accidentes, de problemas de inseguridade, e a veciñanza está tremendamente preocupada, porque entendemos que a vostede non lle vai mal con este conflito coa policía, pero a veciñanza quere respostas e quere que se poñan vostedes como concelleira delegada de Seguridade e o alcalde como máximo responsable da Policía Local que poña a funcionar un servizo fundamental do noso concello que ademais ten un coste moi elevado para as arcas municipais e polo tanto para os veciños de Pollo. Entón, instamos a que dunha vez por todas resolvan este conflito coa Policía Local, den unha solución definitiva, adopten as medidas que teñan que tomar para que o servicio funcione, porque na actualidade, ante a falta de dirección e de relación absoluta coa Policía Local, están facendo o que lle dá gana, sin dirección, sin ningún tipo de control. Polo tanto, lles pedimos que, en primeiro lugar, que teñen que facer que decir, porque non hai declaracións con respecto a estas graves acusacións. En segundo lugar, cando pensan dar unha solución definitiva e adoptar as medidas necesarias para ter o control e o correcto funcionamento da Policía Local deste municipio por parte dos que teñen a responsabilidade de gobernar. Moitas gracias. Sí, antes de que poida responder a concelleira, solo dúas cousas. Primeiro, o escrito non se lee no pleno, porque como ven vostede, di aí, fala en nome de toda a plantilla e polo que podemos saber, hai varios asentes da plantilla que non teñen coñecemento dese escrito. Eso en primer lugar. Segundo, me parece un pouco de mal gusto, por non calificalo de outra maneira, que vostede, polo mero feito de ser muller a concelleira de Seguridade Ciudadana, sea e teña esa capacidade de non darlle nin tan siquiera a súa posibilidade de defensa, senón que a súa afirmación foi acusatoria, dándolle a razón ao que escribe e, sin embargo, culpando a concelleira e, como ben dixo vostede, cando a día de hoxe non tuvo a posibilidade de defenderse. Por eso se fai esa mesa de mediación. E, por outro lado, hai unha cousa que sí me sorprende. Fan o que lle dá gana. Igual ese é o problema. Igual é que antes facían o que lle dá gana e desde a chegada do novo goberno se acabou o que facer dar a gana. Sabemos. Con vostedes no goberno había xentes que traballaban de luns a vernes e solo pola mañán. Logo, desde que nos chegamos ao goberno, eso se acabou. Logo, igual vostedes, se algún día chega o goberno, van a permitir que a Policía Local volva a facer o que lle dá gana. Mentres estemos nos aquí no goberno, non lle vamos a permitir que faga o que lle dá gana. E mire, e só lle digo unha cousa, me parece de moi mal gusto eso, que simplemente polo mero feito de ser muller, vostede fai mención que preside unha asociación de mulleres en igualdade e que vostede, simplemente por ser muller, faga ese comentario, non vou dicir machista porque non considero que vostede sexa unha persoa machista, pero sí que
a insinuación polo menos foi desacertada, polo mero feito de ser muller, que se lle acepte simplemente e que se tache de culpa. Si se vai a crear esa mesa de mediación, vai a ser para que todas as partes teñan posibilidade de defenderse. E como ben di vostede, de momento, só falou unha parte. Igual cando fale a outra parte, igual vostede ten que vir aquí a pedir disculpas públicamente e a pedir perdón. Nada máis. Le agradezco, señor alcalde, pero verdaderamente es lamentable que un compañero de esta mesa ni siquiera tenga un mínimo de dudas de que yo pudiera hacer o decir eso. Eso para empezar. Ni siquiera me ha permitido la defensa. Usted me ha atacado, ha sido juez, parte y verdugo. Totalmente. Bien, por favor, estoy hablando yo después de tener que aguantar la retaila que he tenido que aguantar. Bien, en primer lugar, solo fue una persona y que la mitad de los puntos que el cuerpo de esa noticia llevan implícitos no es que sean mentira, es que yo ni siquiera estaba. Con respecto a lo del precinto, yo estaba a kilómetros de distancia y está aquí mi compañera de testigo, que solo estaba ella. Yo fui por la mañana al precinto. Por la tarde, cuando estuvo la Guardia Civil y la señora abrió el local, yo estaba a muchos kilómetros de aquí con mi familia. Y la persona que me acusa estaba en ese momento de vacaciones, que acababa de darse de alta. O sea, eso es lo lamentable, que ni siquiera estaba yo en el lugar de los hechos. Y usted ya me ratifica, como si estuviera usted. El poder de la ubicuidad es divino, no humano. Ojalá yo pudiera estar en todos sitios. Pero me parece que estaba usted, porque yo no. El 90% de las circunstancias que se ponen en ese cuerpo de la noticia están basadas en hechos reales en los cuales o no estaba, o no lo dije, o pasaba por allí. Es que ni siquiera me ha permitido usted preguntar, porque no me ha preguntado, usted me ha acusado. Y es lamentable, no he hecho una sola pregunta. Y cuando llegue a casa, mírelo, porque no he hecho ninguna sola pregunta. Usted lo único que ha hecho ha sido un monólogo en el cual me acusaba y me crucificaba directamente. No muevas la cabeza, Julio. Sí, porque no he oído una sola pregunta. Estaba leyendo y con tanto se ratificaba. No ha preguntado. Foi unha, é dicir, que ves o vídeo que seguramente... No, que lo mire, por favor, que lo mire. Porque me podía haber preguntado. Pero bueno, da igual. Mira, si yo digo que una persona es machista y me voy a callar porque ya me defenderé cuando tenga que defenderse, será por algo. Las personas que me conocen saben lo amplio que soy yo en el sentido que no me meto, no discuto, no. Pero de verdad que da credibilidad a lo que pone ahí, sin ni siquiera preguntar. No me está preguntando. Ha afirmado totalmente. ¿Puedo? No puedes. Es que no te lo permito. De verdad, no te lo permito. O sea, de un compañero que ni siquiera me haya dado el margen de la duda, que ni siquiera me haya preguntado si es cierto o no es cierto, si estaba yo en lugar de los hechos, si yo estaba. Y además es que no fue una plantilla, fue una persona. Y con respecto a la policía local, mire, la persona que escribió eso, ahora mismo se encuentra de baja. Tenemos una persona de vacaciones, una persona de servicio, el jefe de la unidad y otra persona para la semana que viene. Con semejante plantilla, 6 de baja, 2 fuera de la unidad. ¿Cómo lo hacemos? Por más que queramos hacer, ¿cómo lo hacemos? Nadie ha querido venir a sustituir a los que estaban en las dos convocatorias. Estamos esperando que se aprueben los de la academia para que en la primavera que viene y en verano vengan ya a hacer prácticas. Más, hay otra persona que el sindicato ha admitido que pase a segunda actividad, con lo cual ya no va a la calle, otro menos, con lo cual tenemos que publicar esa vacante. A ver, el pan y los peces es divino, no humano. ¿Cómo lo hacemos? ¿Cómo lo hacemos? No es que no queramos que tal, es que no hay gente. Y precisamente se nos ha vuelto a dar otro de baja. ¿Qué hacemos? Hacemos como en Santiago, que gobierna precisamente una alcaldesa del bloque nacionalista gallego, que ha anulado todo tipo de permisos y de libres, hasta que no haya plantilla. Yo leí el otro día un artículo que me hizo hasta gracia. Ponía patrullas unipersonales en Santiago de Compostela. Pues como pollo, y fíjese la diferencia entre Santiago y nosotros. Pero usted coge Laxe, Cambre, Berín, Orense. Es que conflictos de este tipo, reducciones de plantilla, bajas sistemáticas, las hay en todos sitios. Entonces, que me culpabilicen a mí o culpabilicen a este gobierno o al alcalde, cuando le juro que estamos haciendo encaje de bolillos. Encaje de bolillos. Y encima usted ni siquiera me permite, como compañera, ya no como otra cosa, sino como compañera, decirme, mira, ha habido esto, es verdad,
Oye, ¿has dicho esto? Es Que que no ni se enteró. siquiera me ha preguntado eso. Usted ha ratificado, informado, ha sido juez, parte y verdugo, y no consiento más. Es una nota de Pero pregunte, del día pregunte, 15. ¿que la escribió usted? Del ¿La día escribió 15. usted? Que utilicen el feminismo y el Día del Feminismo precisamente hoy Fue desafortunada, para hacer ese Gregorio. uso. Mira. Es lamentable. ¿De Mira el verdad? vídeo. Yo- ¿De verdad? Usted Mira el vídeo. ¿Estaba usted esta es allí? una nota que ustedes no han desmentido en ningún momento. Yo no Porque afirmo yo, nada. si lo Yo desmiento, estoy lo leyendo- hago me por los permite. conductos legales, Yo estoy no así. leyendo. Nada. Yo estoy leyendo Mire una la- denuncia pública No, que no, ustedes mire la no han intervención, desmentido. mire su Y le intervención, pregunto, mire su intervención. me permite, y le pregunto que ¿por qué no han hecho absolutamente nada? No le pregunto. Porque cuando le ha interesado han abierto expediente a otros trabajadores. Pero aquí no, ¿eh? Y aquí no hacen absolutamente nada. No adoptan ninguna solución. Y que utilicen precisamente hoy. Señor Gregorio, lo de que estoy fue utilizando el una- machismo. fue una intervención Hay que ser, no, hoy lamentable es la suya. Desafortunada, desafortunada. Lamentable. Por no decir lo que es, por no decir lo que es. Lamentable. Por no decir que fue una Y hagan intervención algo, machista, porque esa sería la llevan palabra. utilizando Vamos a un dejar año, desafortunada. Utilizando esto un año. Porque Desafortunada. cree que les beneficia. Desafortunada. Muy bien. Y que haya una nota de prensa desafortunada. pública y no salgan a desmentirla, No tenemos que demuestra desmentir precisamente mentiras. el nivel de rigor. Desafortunada. Sí, sí. Más preguntas, más intervenciones. ¿Y qué denuncia formularon, por cierto, a estas blasfemias? Es lamentable. Acerca del micro. Bueno, yo realmente no es una pregunta, es una reclamación de deuda. Está ahí grabado del pleno anterior, donde en ruego y preguntas, como decía, del pleno anterior, Julio, concretamente, concejal del PSOE, quedó de pedir disculpas de una pregunta que había hecho y de la cual, por falta de información o que no se entera de nada, no sé de las dos cosas, Silvia, hace un momento le pidió disculpas. Ángel non lle dixeche nada porque le dixo que non me enteraba de nada, ¿no? Él Vale. todavía Quero decir que a él non lle echamos atención. no pidió disculpas, y es más, casi prefiero que no me las des, no te las voy a admitir, porque después de todo, el que pidas tus disculpas no me sirve absolutamente para nada. Los vecinos de Pollo ya te conocen perfectamente y además de eso, aunque pidas disculpas, yo sé que nos vas a poner a parir incluso en tu puesto de trabajo, que es triste de cojones. Sí, tal cual te digo, tal cual te digo, y hay pruebas, ¿vale? Hay pruebas, pero infinidad. Lamentable eres tú, Gregorio. Non vamos a falar de bares. Bueno, pues precisamente por eso. Pues precisamente por eso. Entonces, vamos a falar de como si quieres disculparte, te disculpas, que eso fue lo que habíamos quedado, pero ya no las admito siquiera, fíjate. Mira, como La disculpa por lo menos hacia los vecinos que te grabaron. Y déjame terminar, que aún no acabé. Perdón. Porque siempre haces lo mismo, déjame hablar. Perdón. Vale. Entonces, me da igual que pidas disculpas que no, porque eres un impresentable, con lo cual me da igual que las pidas con las vidas. No, después no. Entonces me da igual que las pidas con las vidas. Mira, ahí está grabado del pleno anterior y lo que dijiste de que era un mentiroso. Y al final, el que no te enteras eres tú. Nos estamos dando cuenta y todo Pollo se da cuenta que no te enteras de nada. Vale, nada más. Sí, bueno, lamentable, non? Non hai moito máis que decir. Tienen la piel fina. Eles poden decir Me sorprende que non interpelara nada o alcalde ante os insultos, porque el, cando eu digo algunha cousa Cal foi o insulto? Que non se entera. impresentable, que me grava, que non te entera, no, O que non se entera algo que vostede lle repite a todos os compañeiros. Eu nunca lle dixe que non se entera. No, sí. dime onde o dixe. Moitas veces. Eu non son como a ti mentireiro, Ángel, eu son bastante máis legal que ti. Entón, lle vou a contestar. Dime do que presume, dime do que Primeiramente, non sei, estamos nun país libre, podo falar e decir o que me dá a gana cando me dá a gana con respeto, vale? Supoño que falar eso de poñer a parir, home, eu podo decir o que queira, estou nun grupo nunha corporación e podo criticar o que facedes, faltaría máis o facedes vos antes, faltaría máis. No traballo, si me coincide falar con alguén, non suelo facelo. Si me coincide, sí. Home, si diste que me gravaron, pois, oye, que bonito que o fixo. Me dá igual. Fora do traballo, podo facer nun bar tomando unha cerveza, como seguro que fai vostede cando vai tomar algo por aí, fala de nós. Seguro, non? Pero é o día a día, eso non é nada fora do común, vale? Con respecto ao bocho que saliu dali, efectivamente saliu dali. Pero sí que fun a velo e me dou máis pena ver o que fixo, non? Porque xa fixo, cometeu un montón de imprudencias. A primeira, tiralo
6 meses salí en Lourido, dando verdadero asco, un concello como este, nunha zona tan privilexiada como aquela. O segundo, tiralo polo monte de primeiras sin consultar con ninguén, porque vostedes son os amos. Tuveron que recuar, recollelo e amontonalo no monte outra vez ilegalmente. Todo isto ilegalmente, vale? E agora o volven a esparcir polo monte ilegalmente, porque estou convencido de que nin que medio rural, nin medio ambiente ten coñecemento deso, vale? Entón, pedille perdón para que anduvera a tirar, a que cometera tantas ilegalidades cunha cousa que era tan sencilla como acumulala e levala para un centro autorizado, vale? E gastar o que había que gastar. E non gastar o que gastan e camuflan, vale? De verdad, de verdad. Vostede ten... Ainda non acabei, por favor. Bueno, pero oye, estou contestando. Pero mire, vamos a ver, eu creo que me gustaría un pouco que fuera un pouco máis humilde. Espere. Como máis humilde? Sí, é dicir, de momento que me preside este pleno son eu, Hombre, é dicir, estou, logo eu creo que estou facendo a miña intervención. Claro, pero creo que eu, decir, podo determinar de alguna maneira mirar e de alguna maneira dirixir este pleno, é dicir, Bueno, logo eu lle pido que me pero- fale con respeto. Logo, eu só lle digo unha cousa. Sí. Por sorte, no anterior pleno, como vostedes no seu día votaron en contra de que se gravaran os plenos, ora se poden gravar, se poden ver, e vostede claramente dixo aquí que si efectivamente se hubiera retirado ese bocho e se había desplazado, que pediría disculpas. Ainda non No acabará quere o pleno. facer. Non acabará o Eso pleno. Eso é o seu problema. Xa lle expliquei o que foi. Perfecto, pues eso é o seu De todas problema. formas, e xa para rematar, señor Domínguez, creo que é a persona máis antigua desta corporación, hoxe dou unha imaxe lamentable. Eso é unha... Pero sabes a suerte? Non teño máis que decir. Eso é unha valoración susceptiva de vostede e que outra xente seguramente cando ve a vostede dirá que non lle gusta ou que é lamentable, decir, Julio, pero por suerte os veciños de Pollo te puxeron aí por algunha razón. Digo, olvido. Moi ben. Moitas gracias e boas noites. Eu son feliz, non me preocupa eso. Xa me